Xurxo di que ele é unha nena, a xente di que iso é un problema, porque xoga con monecas a ser mamá. E nos pensamos que máis dá. Amancio ten a pel de outra cor, Bieito é gordo e Laura ten outra religión. A xente di que aberración. A xente di a miña pata non é normal, pero que ten iso de mal. Sei que temos mala prensa por aí, as cousas que din de mí. Non teñas medo de nós, porque din que somos repelentes. Somos así, que máis dá o que di a xente constantemente. Roselio non é falador, peina a súa cresta con sucre e xabón. É un mito do rock and roll. Din que Lola está na pola, escribindo poesías sobre o mar, sobre a táboa de multiplicar. A xente di a miña panda non é normal, pero que ten iso de mal. Sei que temos mala prensa por aí, as cousas que din de min. Non teñas medo de nós, porque din que somos repelentes. Somos así, que máis dá o que di a xente. Déixame estar xunto a ti, non somos tan diferentes. Non somos tan diferentes. Non teñas medo de nós, porque di que somos repelentes. Non somos